Cada día neste Parlamento de verdad que vivo realidades paralelas máis increíbles, non? A súa explicación ten a mesma cochambre que esa parede de aí do Parlamento. Porque, mire, discrepancias técnicas sobre a interpretación. Xa o fixen outro día, pero que vou ler a disposición séptima do decreto 8/2010 que dá lugar a esta discrepancia técnica. E eu antes desto me dedicaba a ser asesor laboral de traballadores, a mirar nóminas. E poucas veces tiven diante unha disposición adicional tan fácil de interpretar como esta. Fíjense o que dice. Vou ler literalmente o que di, La base de cotización por todas las contingencias de los empleados públicos encuadrados en el régimen general de la Seguridad Social, cuyas retribuciones sean objeto de este ajuste previsto en el Real Decreto Ley, en tanto permanezca su relación laboral o servicio, será coincidente con la vida en el mes de mayo de 2010. Es decir, a partir de junio, la misma del mes de mayo de 2010. Salvo que por razón de retribuciones que percibieran pudieran corresponder una de mayor cuantía, en cuyo caso será esta por la que se efectuará la cotización. Es decir, a disposición adicional dice... Vamos a rebaixar o salario a mes de xuño, pero as cotizacións serán as mesmas do mes de maio. Non é moi difícil de saber cal era a cotización. Non é unha fórmula trigonométrica desas complicadas, nin sequera unha daquelas das que eu suspendín na universidade sempre de cálculo brutal da intensidade dun microprocesador. Non, é dicir, a cotización será a mesma do mes pasado, e mirar a nómina do mes pasado e poñer a mesma cotización. Vamos, non nos tomen o pelo, a discrepancia técnica é a que... Segunda cuestión do seu titular. Non hai actitude defraudadora. Non sei se hai actitude defraudadora, pero, dende logo, o que hai é unha baixa de ingresos na Seguridade Social, que a Seguridade Social é de todos e de todas, e de aí se sacan as nosas retribucións para pensións e demais. Vostede me dice, desde marzo recoñecen a situación, pero a día de hoxe, que estamos en outubro, todavía non teñen identificados os casos. Entón, que están facendo? De marzo a outubro. Non dá tempo de identificar os casos en todo este proceso. Eu alucino, de verdade. Quen este nese departamento de laboral, me imagino que non será o responsable. Serán os responsables técnicos que digan que non o faga, porque en 7 meses ou 6 meses se teñen que estar feito de sobra. Seguinte cuestión. Non é capaz de vostedes poñer encima na mesa a cifra. Eu creo que deberían de saber a cifra de hoxe. Se non... Supoñamos que todo isto non é así, solamente por esa cuestión de en 6 meses ser incapaces de poner encima da mesa a cifra e saber cuáles son os casos, já quedan invalidadas as súas explicacións. Por tanto, permita que lle diga unha cousa. É dicir, a normativa laboral é complexa, ten intervencións moi complicadas, as nóminas públicas con 14, verdade, 15, 16 complementos distintos son complexas, pero que este decreto é moi claro. Cópime vostede na nómina a cotización que teña no mes pasado ese traballador, salvo que esa sea a maior. En todo caso, vostede poña a maior. Creo que non ten moita complicación e non hai que ser moi hábil para saber cal é a cotización. Por tanto, non hai explicación que nos convenza e eu creo que aquí o que hai detrás é unha situación grave. E último, remato, un segundo. Solucións. Actualizar as cotizacións de forma correcta non é a solución, hai que facelo. Pero que vai a pasar coas prestacións deixadas de percibir? É dicir, prestacións de desemprego por debaixo da realidade, prestacións de pensións por debaixo do que teña que ser, incapacidades temporales ou de maternidade por debaixo do que teña que ser. Van a abonar vostedes esas cantidades? Van a abonar as súas cantidades? É o que queremos saber. Nos parece que é moi importante. Por qué? Porque moitos desos traballadores xa non están na TVGAI, por lo tanto, terán dificultades para facer a reclamación. Eu lle pido que me explique cales son as solucións concretamente.